Buenas tardes, boas tardes. Bueno, eu son máis humilde cos anteriores porque somos dun concello, son alcalde dun concello pequeno, Cortegada, que leva o nome tamén de Cortegada de Baños, precisamente por súa relación co termalismo. Vou contar un poquinho así a historia de o que foi Cortegada e o que pretendemos que sea. Cortegada, na década do siglo XVIII xa había referencias suficientes da base do termalismo. No siglo XX prácticamente o pueblo inteiro vivía do termalismo. Actualmente, daquela estamos falando dun pobo, un municipio con casi 4.000, 3.000 habitantes, e hoxe estamos en 1.200. A existencia de varios, había 3 ou 4 hoteles, cada casa era unha pensión, donde todas as persoas daban as habitacións na tempada que empezaba no mes de xuno e acababa en outubro, donde temos referencias que a media era de 4.000, 5.000 personas que visitaban Cortegada para ir aos baños. Algúns eran para pasar as vacacións e outros realmente para consumir as aguas mineros medicinales que estaban declaradas como tal xa desde o 1800. Cortegada sufriu un golpe moi duro cando se fixo o encoro conocido polo embalse da Frieira, donde realmente toda a base do termalismo que estaba precisamente ao lado do río desapareceu, que foi o balneario cerrouse, o embalse, o encoro cerrouse o día 1 de enero do ano 70. A raíz de aí, pois obviamente, Cortegada entrou nunha depresión socioeconómica importantísima. Cortegada era un núcleo de que apenas a xente emigraba ao estranxeiro, concretamente a Europa, e a partir dese momento empezou a migración porque o traballo deixou de existir, porque todo estaba alrededor do termalismo. Obviamente, creo que hoxe, ao mellor, se fixeran o encoro, ao mellor non se facía, porque daquela non houbo, porque foi cando tamén, se recordarán, eu si recordo, cando se fixo o embalse da Frieira e o embalse de Castrelo. En Castrelo sí houve unha oposición moi forte por parte da veciñada, pero non se conseguiu porque obviamente estábamos na ditadura e facía o que había que facer, non. O embalse creará riqueza, non sei se creará riqueza para o resto de España, pero para o pueblo de Cortegada foi un hundimiento total económico. O balneario, que era un balneario de referencia precioso, que depois xa veremos nas imágenes, desapareceu porque quedou anegado. Entonces, obviamente, non había asistencia aos hoteles, que había 4 hoteles de categoría, podemos dizer así, donde eran visitados por persoas de entidade económica importante, tanto da zona de aquí do sur de Galicia como de Portugal, sobre todo de Portugal. Eses 4 hoteles han desaparecido. Como falábamos antes, había varias pensións que eran todas casas, incluso a xente iba a dormir aos canastros para deixar as casas con... Digamos que, bueno, pois desde os 70 hasta o 90 nadie falou máis de recuperar o termalismo en Cortegada, nadie se preocupou ni nada, pero unha circunstancia especial, eu, pola miña profesión, botei moitos anos en Santiago, empecé a manter unha pequena relación con un señor que se chamaba Aurelio Miras Portugal, que en aquel momento era o director xeral de turismo. Entonces empecé a comer un pouco o coco, dicindo, coño, en Cortegada temos as aguas, porque as aguas efectivamente seguían, é dicir, as aguas manantiales estaban ali, os manantiales non desapareceron. Empecé a inyectar, a ver que tal, había que recuperalos e tal. Entonces, tiñamos un hándicap importante que naquele momento o Concello, a persona que estaba ao frente, importaba ter nariz o termalismo. Cando lles falaba o termalismo, ese é un problema de Cortegada, que non era un problema do municipio, porque efectivamente as aguas estaban ubicadas no que era a parroquia de Cortegada, non? Entonces, non lle daba tal. Bueno, pero, entonces, optamos por facer unha fundación. Entonces, é dicir, a través precisamente desta persoa, el mismo me indicou, mira, o mellor que podemos facer é se fodes capaz de facer unha fundación. Empezamos a traballar, bueno, efectivamente, pois eu daquela ainda non era alcalde, ni moito menos, estaba en Santiago exercendo a profesión, pero eu tiña moita relación co pueblo, seguía estando moi en contacto coa veciñanza. Entonces un día, pois,
entre 4 e 5 comentamos, convocamos ao pueblo e fixemos a fundación. E a partir de aí foi cando empezamos a traballar outra vez co fin de recuperar o termalismo. Eso levounos a conseguir a construcción de un balneario novo, con moitos problemas que depois que construíuse, non se pudo abrir porque se fixo sin licencia municipal. Como se trataba dunha subvención importante e económica de Europa, que superaba 1 millón de euros, pois nadie se atrevía a dar a licencia. Circunstancias da vida, pois cando entrei de alcalde, pois foi unha das primeiras funcións que tuve que facer. Fixen un plan xeral urgente, que máis fomos moi felicitados porque fixemos un plan xeral en 2 anos e medio, o cual non era habitual, nin menos en ninguna, pero traballouse moito de arreo, e nese plan xeral xa fixemos un plan especial concreto para meter o balneario, e así, efectivamente, e depois xa no 2015, o balneario se inaugurou, e está funcionando para a ver se podemos abrir agora, porque durante a pandemia estuvo cerrado, pero está previsto abrirlo agora en tal. E digamos que esta é unha pequena historia de Cortegada. Os datos históricos están aí, xa desde o ano 1800 já existían as aguas, había balnearios de quitapón, chamamos de quitapón porque instalábanse en barracas ao lado do río. Pero o río, como daquela era un río vivo, no inverno subía moito, entón había que desmontar as barracas, hasta que se fixo tal. Entón, vou a enseñar agora máis ou menos. Bueno, esta é a situación de onde nos encontramos. É unha pequena vila que está situada no sur de Galicia, forma parte do Ribeiro. Precisamente Bedolla na súa descripción dicía que era unha zona moi frondosa e moi rica en viño, que efectivamente daquela había moito viño, que hoxe por desgracia xa non hai tampouco, nadie quere cultivar o viño. Este de aquí se ve que é o encoro, a ver se aquí. É a situación da situación geográfica do concello. Bueno, este é o famoso encoro da Frieira, que nos pasa por Cortegada. Temos, perdón, un encoro, un espacio natural do río Miño. O balneario de Cortegada, ese balneario que vemos ahora aí, está moi bonito. Ese foi construído no ano 34, empezouse no 34 e acabouse no 37. Ese era o balneario primitivo, digamos, modernista que se fixo, independentemente xa dos posteriores aos famosos que eran de Quitapón. Camiños históricos, agora non se ve aí, espera. Ese era un camiño real, que era o camiño que iba de Vigo a Castilla, que pasa pola zona da Barca. O tren, vemos aí a ver, que pasa, é dicir, que rodea todo. Entonces, aí enfrente había un apeadero, que o tren paraba aí precisamente para que a xente pasase para Cortegada, que viñan a pasar as aguas, que era xusto máis ou menos enfrente ao balneario, que incluso existen os pilares. O que pasa é que os pilares, cando foi do encoro, quedaron absorbidos. Bueno, esta é unha referencia histórica de Cortegada, onde dice a ordenanza de 1816, pola que se incluía Cortegada entre os balnearios máis recoñecidos, aos que atribuía unha das primeiras prazas de director médico en 1816, o decreto 29.616. Precisamente aí se dice que a fonte do oro Cortegada en Galicia fala Cortegada, Caldas de Cuntis, Caldas de Reyes, Caldas de que van ali, que pertenecían á provincia de Ourense. O máis importante era Cortegada, o único que se estaba reconocido en 1816.
Bueno, este era precisamente no primeiro balneario, aí está o río de cando non era embalse, que era o río Miño, porque máis hai que dicir que a riqueza era total, que era un río de troitero, eran salmóns, lamprea, aí se vía un poquinho máis arriba, precisamente había as pesqueiras, donde precisamente, además era tal a cantidad de lamprés que se collía, que se subían ao polo en carros, e puñase na plaza, e que quería coller, collía, e que non, ao final iban digamos, para campos, para fazer parte do estrume do campo. Entón, por exemplo, chegaba o inverno e desmontábase, quizá, non é? Chegaba o inverno, como o río subía, entón estes balnearios, digamos, que eran barracas, sacábanse. Esta era a distribución, un azul precisamente eran as bañeras que tiña cada un, aquel tiña 4, 1, 2, 3, 4, este tiña 3, os demás eran salas de espera, son os planos de baño de Corteada de 1868, Memoria Médica, Biblioteca de Medicina, Universidade Complutense de Madrid. Bueno, este é o balneario, é dicir, este foi o balneario que se fixo no 34, acabouse no 37, sabedes a altura que había hasta o río. É dicir, porque precisamente neste pilar de aquí abaixo, neste muro é onde estaba apoiado o outro, que se desmontaba. Este era as ruínas dun antigo balneario do Baño do Monte, que era na parte, este non estaba ao lado do río, estaba na parte superior, onde nacen precisamente as aguas. E aquí tamén as ruínas do antigo balneario, chamaban o balneario da Pedra. Digamos, este é un plano general da zona, onde se ve ali o balneario, máis ali á esquerda onde está o pueblo. E este foi como estaba o balneario cando a fundación se creou a fundación e houve que restauralo. Este balneario quedou totalmente abandonado. Bueno, agora chégase a él a través dunha que se ampliou, pero en principio non, é dicir, quedou totalmente incomunicado, é dicir, porque o río chegaba, o embalse chegaba hasta pegando na base do embalse. Que ocorre? Que despois foi rellenando co tempo, aproveitando que se fixe unha carretera nova, entonces todo o escombro que sacaron dali e pedras botáronse aí e fixe comunicación. Este é o estado actual de como quedou depois da instalación que lle fixemos recentemente, unha inversión de 500.000 euros. Esta é a situación general dali. Estas casas que vedes aquí á izquierda chamamos as casas dos chalés, son habitacións que se alquilan individualmente por casiñas, son 3 casiñas. Eses pequenos palos que hai son de pesca, que aí celebramos, bueno, agora celebramos 3 anos sin celebrarlo, o Campeonato de Galicia de Pesca, pero ahora vamos a ver se recuperamos eso outra vez. Bueno, e este é o estado actual dese balneario que fixemos o estado onde aquí estamos montando un museo. Un museo, por exemplo, basado no termalismo. Que teño que buscar por aí elementos para colocar de termalismo, non? Aí máis ou menos está explicada a historia. Eso que está ali ao fondo é a relación dos médicos que pasaron polo balneario de Corteada hasta o ano 1916, creo que é. O último xa foi dunha forma voluntaria, que era o Conde de Meréns. Esas van ser as vitrinas onde vamos a poñer libros, bueno, todo o que sea relacionado co termalismo da historia de Cortegada. O resto vai ser un restaurante. É dicir, que xa este domingo, este fin de semana, xa fixemos a primeira prova porque sacamos o concurso, foi collido por unha empresa portuguesa, e este fin de semana pois xa houve comidas e moita xente, por certo. Estas son as termas do Baño do Monte, onde miramos que era unha zona totalmente degradada. Fixos unha labor de restauración a recuperación da antiga casa dos baños, apareceu unha antiga terma construída en granito, actualmente utilizamos o pediluvio e fonte termal, que é esta de aquí. Pois no ano 2000 non se vía, é dicir, era maleza tal que cubría, e aparte que non tiña nin tellado, estaba totalmente desfeito, non? Entón esa zona foi recuperada, está moi ben, e agora dentro no seu interior temos unha zona que se chama pediluvio, e ali ao fondo se vedes unha bañeira que había en granito, é dicir, que tiña incluso a parte de atrás a súa cabeceira para tumbarse dentro da bañeira. Bueno, este é o balneario novo,
do Balneario Novo, o que se fixe no ano 2000, no 2002 máis ou menos, inaugurouse oficialmente no ano 2015 e desde esa fecha está funcionando. Bueno, este é o plan especial dotacional. O autor está en contra aquí, non o vexe, está aí, señor Mario Crecente. Esta é a parte, digamos, que integramos dentro do plan xeral, que agora tratamos de facer un plan especial para dotaciones, no sentido de que xa estamos, é dicir, igual que fixo Berín, estamos expropiando todo o que hai alrededor, precisamente xa para que se poida construir e que se poida, porque o objetivo é facer unha especie de 20 ou 30 bungalós dentro da finca, que é unha finca que chega desde o Balneario Vello ao Balneario Novo. Entón, hai unha serie de bungalós que se iban de hospedaje. Que isto... Isto é un pueblo abandonado que se chama A Barca, que é o que dicía antes, el puente que aí con Petrilsera era un camiño real. Este pobo quedou abandonado cando se fixo precisamente o encoro. O encoro, aquí vivían, ainda hai xente, ainda hai 4 veciños no pueblo que naceron aí. Chamanlle A Barca. Precisamente chamanlle A Barca porque antes de facer o puente, conocido como Puente de Filgueira, utilizabas a barca porque enfrente xusto estaba a Filgueira, donde era a estación do ferrocarril. Entonces paraban ali, pasaban na barca, e ese pueblo todos vivían, cada un tiña a súa barca correspondiente e era o transporte que había de un lado para outro, era a través de barcas. E este pueblo, agora mesmo, que tamén xa temos un plan especial para él, estamos tratando de... Pasa que sempre nos encontramos con algún problema. Levamos loitado por menos xa 10 ou 12 anos, que primeiro foi Fenosa, o primeiro problema. Depois Fenosa, desapareceu Fenosa, foi CaixaBank. Desaparece CaixaBank e agora Naturgy. Total, que temos aí 4 ou 5 casas que teñen as series registradas, nin venden, nin regalen, nin donan. Entonces, para agora parece que xa na última conversa que tuvemos co presidente, parece que sí, que vamos chegar a un acuerdo para poder comprar as casas, un precio totalmente, digamos, para justificar, non? Eles tampouco queren ganar cartas connosco, ni nós tampouco darlo a eles. Estes son restos ainda que quedan. Este é un parque termal que fixemos precisamente moi bonito. Este comunica, baixando por aí, comunica o Balneario Novo o Balneario Vello, é dicir, a través de unhas casas, respetando o medio ambiente, madeira, o campo de noite está moi iluminado, as fontes de luz salen do chan e van hacia arriba as árboles frondosos, entón queda aí un parque moi bonito. Este tamén é do entorno do Balneario de Abaixo, é un mirador sobre o río, que é un sitio tamén moi visitado, que é unha parte de todo o entorno onde se encontra o Balneario Vello e o Balneario de Arriba. É dicir, este está no medio, según se baixa do Balneario Novo, que hai unha ruta de senderismo que pasa por estas zonas e que chega hasta o Balneario Abaixo, que a ruta ten 22 km de recorrido. Esta é a ruta de senderismo, que vai por sitios preciosos, que vai todo ao largo do embalse. É dicir, combina bastante a montaña co río, está moi... zona tamén de viñedos. Esta é a ruta. Bueno. Estas son as habitacións que vos dicía das casiñas esas, os salóns, desas dúas as casiñas que temos ali ao lado do río. Esta é unha visión general da parte do Balneario Vello. No, a ver, hai aquí un vídeo.
non sabes. Mira, aí que hai un vídeo, non sei. No, vídeo aí. Parece un barco, que parece de un barco. Ese é tal como quedou agora ca restauración que lle fixemos. A parte de que a primeira fase, a primeira parte leva a un museo, aquela do fondo direito o restaurante e arriba a cafetería. O domingo pasado, bueno, abriuse así, vamos, dunha forma tal, e a verdade que tuvo unha asistencia de público impresionante. Vai predominar o bacallao, como a empresa portuguesa. A vegetación xa vedes como é, nese aspecto tanto Verín como Ondariza, nós en eso podemos decir, non temos problemas de vegetación. Frondosa, bonita. Bueno, pois nada máis. Espero que vos gustede, que nos visitedes cando que irades por Tegada. Isto xa non é meu. Nada máis, bueno, gracias.